Galileo foi un traductor do código humano. Imagine ollar o ceo e ousar dicer que tudo o que todos acreditan é falso. Galileo fez. Naceu en Pisa no 1564, no mesmo ano que Shakespeare, e morreu en 1642, no mesmo ano que nacería Newton. Casualidade ou destino? Comezou medicina obrigado pelo seu pai, mas logo mudaría o bisturí pelas estrelas. Súa paixón pela música daba ritmo ás súas pesquisas, como se o universo inteiro fose unha sinfonía, onde as estrelas cintilaban co seu propio compaso. Construíu un telescopio e enxergou o que ninguén tiña visto. Montañas na Lúa, manchas no Sol, lúas xirando ao redor de Xúpiter. Traducindo que a Terra non era o centro, mas que xiramos ao redor do Sol. Seu diálogo máis polémico ridicularizou a personaxe que representaba a Igrexa. Ele foi chamado de herese, xulgado pela Inquisición e forzado a se retratar, mas súa tradución xa estaba feita. E súas palabras permaneceran, e Paul se mueve, e no entanto se move. Rebelión ou lenda? Ele morreu en prisión domiciliar sen xa máis ver a verdade do que había visto recoñecida. Mas o tempo lle deu razón. Hoxe, todos sabemos que xiramos en torno do Sol, que a Lúa ten montañas e que Xúpiter ten lúas. Súa tradución permanece viva cada vez que ollamos para o ceo. Galileo traduciu o ceo para a humanidade. Ele nos ensinou a ollar alén das crenzas e a confiar na observación. E você, que realidades você ve que os outros non ven? Você é un tradutor do código humano, Galileo era. Se você tamén sente que é un tradutor de código humano, esperamos você en Nexo, un evento de 24 horas, ao vivo, online, no día 12 do 12. Un ponte entre a ciencia e a consciencia. Solicite aquí no link o seu convite de cortesía.